Buenas tardes a todas e a todos. Moitas gracias pola súa asistencia. A sección Compostela do Ateneo na idea de afondar no coñecemento dos personaxes, das épocas e mesmo dos máis importantes eventos históricos relacionados ca cidade, traio aquí a revolta de Pandiña en Santiago, que non a revolta de Pandiña foi un dos feitos máis relevantes en Europa, diría, do século XV. Hubo un especial protagonismo e concreción en Santiago. Todos recordamos de alguna outra maneira o chamado Castelo da Rocha, que recentemente está sendo obxecto de recuperación. E, sin embargo, digamos, moitos dos personaxes que xogaron un papel moi relevante na revolta de Pandiña no conxunto de Galicia e mesmo Santiago, pois parece que pasaron desapercibidos pola memoria histórica da cidade concretada no nomenclato urbano, non? Quizá esta é unha lagoa que teríamos que tentar de resolver. En todo caso, para falar da revolta de Pandiña en Santiago, temos hoxe aquí a Carlos Barros. Carlos Barros é un vigués de pro que estudou, como tantos outros vigueses, na Escola Técnica Industrial, fixo Inxeniería Técnica Industrial, e despois, xa ben entrados os anos 80, licenciouse en Xeografía e Historia pola Universidade de Santiago. Podemos decir que estamos en presencia dun historiador de vocación tardía, e en este momento é profesor titular de Historia Medieval da Universidade de Santiago. A verdade é que do análisis do seu currículum eu quixera destacar dous feitos que me parecen importantes. O primeiro deles, sin duda, é o seu coñecemento do tema a tratar, porque a súa tesis doutoral xa versa sobre este tema. En concreto, a tesis doutoral Mentalidade e revolta na Galicia irmandiña, presentada en 1989, foi despois editada polo editorial Siglo XXI, 1990, baixo o nombre Mentalidade justiciera de los irmandiños. En segundo lugar, tamén porque o amplio conxunto de publicaciones, artigos, congresos, conferencias que versan tamén sobre toda a historia da Edade Media. Por lo tanto, pode contextualizar extraordinariamente ben este feito que tuvo lugar en Galicia. Pero, ademais, tamén, o segundo aspecto do seu currículum que a mí me gustaría destacar é que foi cofundador e coordinador de unha rede universitaria de estudios de historia denominada a Historia a Debate. En esta red, Carlos Barros amosa dúas cousas. En primeiro lugar, a súa proxección internacional. Foi profesor visitante e colaborador en numerosas universidades de Europa e de América, e logo tamén a súa propia visión da historia como un espacio aberto ao análisis, ao debate, á crítica, á revisión continuada, reflexando así un espírito tamén aberto e riguroso, evidentemente, no tratamento dos temas históricos, que é o que caracteriza fundamentalmente a súa personalidade. A verdade é que, en nome do Ateneo de Santiago, do conxunto dos ateneístas, queremos agradecerlle a súa disponibilidade para tratar este tema e cederlle inmediatamente a palabra ao doutor Carlos Barros. Moitas gracias, primeiro, boas tardes, logo moitas gracias ao Ateneo
por esta invitación e sobre todo a Pancho Candela, vello amigo, vello compañeiro e colega da Facultade de Económicas da USC, onde dese que se entende máis de historia do que podía parecer, como demostra o traballo que fixo sobre o meu currículum, que lle agradezo. Escollemos o título A Revolta Irmandiña en Santiago de Compostela, pero en realidad debería decir A Revolta Irmandiña de Santiago de Compostela, porque Santiago foi parte principal da revolta irmandiña de 1467 a 1469. Santiago, naquel tempo, era de facto a capitalidade de Galicia por razóns de tipo religioso. O resto das diócesis galegas dependían da mitra compostelá por razóns de tipo cultural obvias, por razóns de tipo económico, polo Camiño de Santiago, e tamén por razóns de tipo social, é dicir, a terra de Santiago, o arcebispado de Santiago de Compostela era o señorío feudal de máis extensión e de maior número de vasalos de todo o reino de Galicia. E tamén certa capitalidade política dende Selmire, aunque veredes que xa querería para si o arcebispo Fonseca e os arcebispos compostelanos do século XV esa hegemonía que no século XII tivo Selmire sobre o resto de Galicia. O arcebispo Santiago estivo moi discutido no século XV, non só polo cabido, pola cidade, polos vasalos, senón e sobre todo polos cabaleiros da terra de Santiago, como veremos. En 1467, a cidade de Santiago solicita como o resto das cidades galegas, viña solicitando como o resto das cidades galegas a extensión a Galicia da Hermandad de la Corona de Castilla y León que Enrique IV autorizara en 1464. O nobre galego opoñíase á implantación da Hermandade con unha dimensión galega entre nós, e cando eso se consigue, a extensión a principios de 1467 do permiso por parte do rei Enrique de crear hermandades de Castela e León a Galicia, Santiago de Compostela estaba nunha situación moi distinta do resto das cidades e eu diría que dos señoríos de Galicia, sobre todo dos señoríos laicos, non? Primeiro porque tiña unha hermandade propia dende 1458. Contra Rodrigo de Luna crearon a hermandad o Concello de Santiago co Concello de Muros e Noia dunha banda, doutra banda co cabido da Catedral de Santiago, e ambos os concellos e cabido se aliaron cos cabaleiros da terra de Santiago contra o arcebispo Rodrigo de Luna. Esos cabaleiros eran os Moscosos, o Sueiro Gómez de Soutomayor, os Montaos. Por lo tanto, 9 anos antes da revolta irmandiña xa houbera unha revolta tamén seguindo o sistema da Irmandade de Santiago, cos portos de Santiago e xunto en alianza cos cabaleiros feudatarios do arcebispo de Santiago. Rebelión exitosa. Sabían como gañar nas loitas contra o maior poder feudal do país naquel momento, que era o arcebispo de Santiago. Primeiro, derrotaron a Rodrigo de Luna en 1459, morreu extrañamente, probablemente envenenado en 1460, e esta irmandade de concellos, coengos e cabaleiros nomea pola súa conta, sin permiso do rei, o arcebispo como arcebispo sucesor a Luís Osorio, un eclesiástico que era nin máis nin menos que o irmán de Pedro Osorio, que será pouco despois un dos capetáns irmandiños máis importantes. Enrique IV non aceptou que tiña o privilexio de nomear arcebispos, non aceptou a decisión autónoma da Irmandade de Santiago
e entón impuso a Fonseca. Contra Fonseca se rebelan tamén, primeiro o tío, logo o sobrinho, o Fonseca que logo se enfrentará aos irmandiños, e logran en 1466 expulsalo do arcebispado de Santiago. Por lo tanto, prácticamente un ano antes da insurrección irmandiña, xa estaba desterrado de Santiago o arcebispo Fonseca. Primeiro Redondela, porque Redondela pertencía ao obispado de Tui e, por lo tanto, cumplía o seu pacto, que foi un pacto de derrota, de vivir fora da terra de Santiago. Cando estala a insurrección contra as súas fortalezas, contra todas as fortalezas señorías en Galicia, marcha para Portugal, se instala en Monsáu e logo, definitivamente, mentras goberna a Santa Irmandade en Galicia, reside en Compostela, de onde era originario el e a súa familia. Total, que cando se produce a sublevación irmandiña, os compostelanos levaban 9 anos acostumados a vivir sin arzobispo ou, no peor dos casos, contra o arcebispo. Cando ven a grande irmandade, o teñen máis fácil que noutras cidades e señoríos de Galicia. Primeiro, para organizarse dunha maneira desde o primeiro momento libre de obstáculos. Segundo, ao insurreccionarse contra as fortalezas atopan menos resistencia, porque o arcebispo estaba fora da terra de Santiago e, bueno, tiñan algunhas fortalezas alcaldes, claro, pero non era o mesmo que se estivera o arcebispo activo na propia Mitra. De feito, no comenzo da revolta non hai noticia ninguna de batallas na terra de Santiago como noutros señoríos de Galicia. Non hai resistencia militar contra a insurrección popular da primavera de 1467. Os cabaleiros da terra de Santiago eran cabaleiros, polo tanto, prexudicados pola Santa Irmandad, sobre todo no seu desenvolvemento máis na fase de desenvolvemento máis antiseñorial. Pero eles estaban eran irmáns do Concello de Santiago e do Cabildo, etc., se adaptan, polo menos ao principio, a xogar un papel subordinado naquela irmandade que se iniciara en 1458, onde eles tiñan moito que decir, sobre todo desde o punto de vista militar. De feito, colaboran ao principio nos derrocamentos das fortalezas da Igrexa de Santiago, do arcebispo de Santiago, claro, que era o seu enemigo mortal. Incluso o que sería despois o primeiro conde de Altamira, Lope Sánchez de Moscoso, se transforma no capitán das milicias irmandiñas na zona de Padrón. Logo todos pasan de ser irmáns nun segundo plano, nunha irmandade que está dominada pola burguesía urbana e as forzas populares, pasan de ser elemento subordinado a un exilio interior que mellor o exemplifica é un dos grandes cabaleiros da terra de Santiago, Soeiro Gómez de Soutomayor, que di unha testemunha do preito Tavera Fonseca, andaba medio escondido na casa dun campesino e a súa confianza en riba dun burro, pola figura de andar en riba dun burro, o que nos chama a atención. Andaba nunha sorte de exilio interior, mentras que os que se resistiran violentamente a Santa Irmandad, pois foran, pola súa propia contra, fuxiran de Galicia, incluído Fonseca, ainda que non tivo esa posibilidad de facerlle fronte a insurrección irmandiña, pois, bueno, está xa fora do seu señorío e simplemente se foi de Galicia. En Santiago houbo a maior asamblea constituinte da Santa Irmandad a principios de 1467, da que temos noticia. Un veciño de Santiago nos lo conta no preito Tavera Fonseca e di isto:
mellor as súas palabras que as miñas. Están en castelán, aunque el falan galego, e as testemunhas do Peto de Era Fonseca, pois bueno, falan naturalmente en galego, pero os escribáns traducen ao castelán porque as probanzas están todas en castelán por ser, como é, un preito entre os arzobispos de orixe non galego e que, por lo tanto, teñen a tendencia e presionan de alguna maneira probablemente os seus escribáns para que escriban en español. Por lo tanto, hai que entender que isto está traducido simultáneamente polos escribanos que eran bilingües como mínimo, aunque daquela época ainda na fala oral e na fala escrita predominaba o galego. Vido, di o testigo, a testimonha. Digo que junto en el otero de Santa Susana de esta ciudad, la gente de la dicha ciudad de Santiago e de tierra de Barcala e de Altamira e de Cordeiro e de toda a comarca, quero decir que na asamblea debedes participan a xente de Negreira, Brión, Valga, os actuales concellos de Negreira, Brión, Valga. Segue, que viu nesa ciudad a xente da cidade e da comarca nun sentido amplísimo, desde Negreira a Brión. E que o representante do rei na xuntanza leyó cierta provisión y mandado del rey para que todas las gentes y pueblos de este reino se juntasen. Allí hicieron alcaldes y cuadrilleros y repartimiento de dinero para las costas y gastos de los alcaldes y justicias que andaban en la dicha hermandad. La verdad es que tanto o Concello de Santiago como a Santa Hermandad, para dar os pregóns e ler as cartas do rei ou do que fora, utilizaban a Quintana, pero lle quedaba pequena para esta asamblea constituinte. Por lo tanto, convocaron a xente de toda a comarca ao redor da actual igrexa de Santa Susana, que está no centro da Carballeira, na Alameda. En definitiva, ¿no? Bueno, sabedes que é unha igrexa que ten algún resto románico, pero claro, o edificio na súa maior parte do século XVII, pero está no mismo sitio que estaba a igrexa ao redor da cal se asuntou esta asamblea constituinte coa presencia do correxidor do rei entre febreiro e marzo de 1467. Outra testemunha fala que o paso seguinte non é inmediatamente seguinte, pode haber unha variación dun mes, ou así non sabemos exactamente a data, pois primeiro van derrocar a Rocha Forte, logo a Rocha Branca en Padrón, logo lle dan moita importancia ao asedio e o derrocamento de a Barreira, que é unha fortaleza na parroquia de Riobó, no concello da Estrada. A Rocha Forte, vos ben o sabedes, e a intuición que tedes de ser tan importante para isto que estamos a falar, a volta Irmandiña en Santiago, se verifica documentalmente. Decía unha testimuña que era, vou digo en galego, a fermosa xoia da igrexa de Santiago. E ademais, o correxidor que envía Enrique IV, co permiso para formar irmandades, que preside a asamblea no couto de Santa Susana, pois eso dá lugar a primeira confrontación e a máis importante dos irmandiños co resto de poder que lle quedaba ao arzobispo Fonseca, que neste caso é o alcaide da Rocha Forte e a súa guarnición. Por lo tanto, de verdad que é moi importante a batalla da Rocha Forte. Realmente non é unha batalla, é un asedio triunfal, no que os asediados triunfan e toman a fortaleza. Digo que hai unha diferencia entre a constitución de Irmandad e o inicio dos derrocamentos, porque estos segundos comenzan seguramente en varios puntos e espontáneamente, seguramente alá onde os nobres ou os alcaides das fortalezas ofrecían máis resistencia, as tomaban e logo de paso as derrocaban. De feito, sabemos que en algunha fortaleza
de arcebispal como Rodeiro, hai dúas visitas por parte da Santa Irmandade, unha para cambiar o alcaide, poñer un alcaide de confianza para a Santa Irmandade e logo unha segunda visita para derrocala, porque a orientación primeira da Irmandade a partir da Xunta de Melide, que tuvo que ser hacia marzo, segunda quincena de marzo, primeira quincena de abril de 1467, pois o acordo ali é simplemente que os señores, sin distinguir entre laicos e eclesiásticos, tiñan que ceder o control das fortalezas a Santa Irmandade. Non hai acordo de que houbera que derrocalas. Eu coido que inmediatamente despois empezan os derrocamentos, se estenden e os dirigentes irmandiños acaban asumindo esa iniciativa de tipo popular en algunhas cidades como Ourense ou de tipo rural, de non solamente controlar as fortalezas, senón derrocalas sin deixar pedra sobre pedra. Temos un testimonio dun veciño de Bama que estaba en Santiago por motivo dun freito que tiña. Os alcaldes irmandiños antes que nada eran suíces, entón, bueno, oían preitos, non? E di o seguinte, que escoitou un pregón, seguramente na Quintana, como decía, onde se ordena o que eu chamo pasar das pequenas ás grandes justizas. Literalmente, di a testimonha, o que oíu no pregón o seguinte, que ninguno oyese pleito hasta que la barrera fuese tomada y después oyó decir que la tomaran y derrocaran los dichos alcaldes y gente de la dicha hermandad. O sea, esa segunda fase insurreccional de non deixar fortaleza en pé e donde se evocaba toda a ira justiciera da xente daquela época contra as pedras das fortalezas. O sistema militar da Santa Irmandade para botar abaixo as fortalezas é ben coñecido. En primeiro lugar, cada xurisdicción se encargaba das súas e se non chegaba, se axudaban as diferentes irmandades entre sí. As irmandades existían a nivel local, a nivel comarcal, se elixía entre dúas ou tres parroquias un alcalde, e logo a nivel que hoxe diríamos, podríamos decir provincial, pero que se correspondía coas diócesis e, no caso noso, coa arquidiócesis de Santiago de Compostela. Entón, cada xurisdicción a súa, e se facía falta, se axudaban entre sí. En Santiago formouse o que eu chamo o Exército Central das Milicias Irmandiñas, que encargouse sobre todo de axudar a derrotar as fortalezas en toda a terra de Santiago, que chegaba ata Vigo polo sur e ata Coruña, ata as portas da Coruña polo norte, cubría a provincia da Coruña e gran parte da provincia de Pontevedra. Había outro exército no norte que se forma en Lugo e que persigue o conde de Lemos ata Ponferrada, un exército que dice de 30.000 irmandiños, podían mellor ser menos, pero dende logo eran moitos. E logo en Tui hai un terceiro exército que se forma no Bispado de Tui para organizar o cerco da cidade de Tui, que logra tomar Álvaro de Soutomaior. Aguanta un ano ali, hasta que morre por causas naturais e deixa no testamento que cedan a cidade a Santa Irmandade. Eso obrigaba a manter un número elevado de xente no sur de Galicia armada asediando a cidade de Tui. É probable que o exército compostelán que axudara ao exército do norte e ao exército do sur, sobre todo no primeiro caso a persecución do conde de Lemos hasta Ponferrada. Chamamos pequenas e grandes xustizas, no primeiro caso a administración ordinaria da xustiza, no segundo caso o derrocamento das fortalezas, porque decían eran niños de malfeitores. Pero non é menos importante, non son menos importantes a pequena xustiza, porque precisamente unha das causas da revolta irmandiña, unha das motivacións da revolta irmandiña,
un dos motores da revolta irmandiña, o sentimento de agravio, porque os que tiñan que administrar justicia, que eran os señores, eran os primeiros delincuentes, eran os maiores delincuentes que había naquel momento no Reino de Galicia. O dicen con outras palabras, pero dicen claramente que os cabaleiros eran os malfeitores do Reino de Galicia. Por lo tanto, de administrar justicia ben, pequena justicia, é moi importante, e o facía dun xeito sumario. Aún no mercado de Santiago, aún por roubar unha pescada, o asustizan a maneira da Santa Hermandad. É dicir, o atan a un árbore e con ballestas, con bestas, lle clavan frechas, verdad? Como o martillo de San Sebastián. Este é un dato que aparece tamén no preito Tavera Fonseca. É un tipo de xustiza exemplar que logo imitarán os reis católicos. Un veciño de Santiago de Compostela informa tamén de que el foi testimonha ocular dunha xunta xeral que fixo a Santa Irmandad en Santiago de Compostela, onde se xuntaron 40 varas da Irmandad. A vara é o que se entrega aos alcaldes nas asambleas constituintes, que chega hasta o día de hoxe, porque agora de mando tamén se entregan as posesións, verdad, Xerardo entregou e recibiu. Entón, nese sentido, había 40 varas de Irmandade, desde logo todas as provinciais, as cidades importantes, etc. Non sabemos a data. Houbo 5 xuntas xerales da Santa Irmandade. A primeira foi en Melide por ser o centro xeográfico. Probablemente a segunda en Santiago de Compostela. Non temos máis datos desa xunta, que en realidad non só estaban os 40 alcaldes, era unha asamblea aberta que podía durar bastante tempo. Fortalezas derribadas pola Santa Hermandade na terra de Santiago. Eu teño documentadas hasta 254 fortalezas e torres derrocadas en toda Galicia. En Santiago prácticamente non houbo excepción, se derrocaron todas, con dúas excepcións moi importantes que teñen que ver coa estrategia da Santa Hermandad e coa mentalidade dos irmandiños. As excepcións, unha é as murallas da cidade e a outra é a Catedral de Santiago. As murallas eran da Santa Hermandad porque as controlaba o Concello, e o Concello é parte protagonista da Santa Irmandad. Quen pide a Irmandade son os concellos, e logo se reparten os cargos entre o Concello e a Santa Irmandad. E logo respetan a Catedral porque era tamén da Santa Irmandad. Podemos dicir que as catedrales galegas eran irmandiñas, se non fora porque o término irmandiño é un invento do século XX da tradición galeguista, moi querido por todos nós, pero que na época non se usaba. Falaban solamente así a xente da Santa Hermandad ou a xente común da Santa Hermandad. Entón, instituan a catedral porque a catedral estaba controlada polo cabido, que era a parte activa da Irmandad. Isto foi general de respetar as igrexas. Nas Torres do Oeste, en Catoira, si vades ali vedes que a capela que hai ali, que é románica, debe ser, ou así, consérvase. Eu teño a dúbida de que pasou coa capela de Santa Eusenia na Rochaforte. Seguramente os colegas que participaron na excavación a mellor poden decir algo, porque eu non leí un informe final, pero sei que desapareceu, como todo, prácticamente todo. Non sei se salería na excavación, e un nunca sabe se aí cometeron fixeron unha excepción e a botaron abaixo cando derrocaron toda a Rochaforte, ou simplemente quedou en pé caín despois. En general, en toda Galicia, o dato é que, aínda que as igrexas catedrais e outras igrexas como a de Porto Marín e outras estaban acastilladas e servían e se lle daba un uso militar desde a época de Servire, antes e despois da revolta irmandiña, a catedral se lle dá un uso militar, tanto para refuxiarse como para asedios, como para defenderse, como para todo, pero, sin embargo, son respetadas pola revolta simplemente porque a igrexa estaba da parte dos rebeldes e eles se chamaban a Santa Hermandad, e a palabra santa, neste caso, veredes despois, non é gratuita, senón que o sentían así.
derrocaron torres dentro da cidade e fora, claro, en todo o que era a terra de Santiago. Respetaron as torres da catedral, que naquel momento eran, creo, as que coñecíamos como a torre do reloj, das campás, da carraca, as tres que teñen un origen románico, ainda que logo, pues claro, afectadas polas construccións barrocas, etc. Esas foron respetadas as tres. Derrocaron 4 que había no interior da cidade porque se asentían como unha amenaza interior para o concello e para os veciños, que son na parte norte da catedral os pasos arcebispais que estaban aproximadamente na praza da Acechevería, máis ou menos ele chama o campo de San Martín, entre a fachada da Acechevería e o campo de San Martín. Pegado, vinculado aos pazos arcebispais, había unha torre nova que decían que era máis alta que había en Santiago, que tamén foi derrocada, que a usaba ás veces o arcebispo, pois dormía na torre nova e non nos pazos arcebispales. Como sabedes, tamén a usaba como segunda residencia a Rochaforte. Bueno, decir que o Santiago medieval había non só estas 4 torres as que fago referencia, que estou facendo referencia ao que foron derrotadas, que estaba erizada, creo eu, de torres, como todas as cidades medievais, como San Gimignano ali na Toscana, é dicir, porque logo aparece outra casa-torre dun coengo, é típico, é unha construcción medieval típica de, bueno, para as institucións públicas e tamén da xente da burguesía, fidalgos, coengos, etc. Claro, máis altas, neste caso, é a de señor arzobispo, a Torre Nova. E antes deso, a máis alta era a Torre da Praza. E aí vamos entón á fachada oeste, ao Obradoiro, o que agora chamamos o Obradoiro. Ali había 2 torres que estaban pegadas á muralla e unidas mediante un pasadizo entre sí. Unha era a Torre da Praza, que facía de cárcere público, e outra era a Torre da Trinidade, que facía de cárcere dos clérigos. Cando derrocan a Torre da Plaza, solamente destruen a parte interior e deixan a parte exterior porque era parte da muralla. Fixadevos que extremadamente cuidadosos era. Non vos vai extrañar se os vades a topar entre os dirixentes máis importantes dos rexedores do Concello, sabían o que facían. A Torre de Trinidade era a cárcere dos clérigos, o nome ten o mesmo nome que a Porta de Trinidade da muralla medieval de Santiago, e aproximadamente está onde termina a rúa Carretas, é dicir, entre o hostal e o pazo de Rasoi, que hai unhas escaleriñas que suben, que creo que está aí a policía local ainda, etc. Aí estaba a torre do cárcere dos clérigos. E entón derrocan esas 4 torres, as que tiñan que ver co arcebispo, os pazos e a Torre Nova, e as que tiñan que ver pois co poder, diríamos, represivo, que era a cárcere pública do Concello e a cárcere dos clérigos, fixadevos vos, porque claro, é que o Cabildo e o Concello eran parte activa da revolta, pero a forza motor principal na fase de derrocamentos era de tipo popular, e non perdonou nin siquiera algúns castelos, torres e fortalezas de algúns dos seus dirixentes militares. O comendador de Porto Marín, un sueiro de Noguerol, botaron de abaixo algunha fortaleza. É dicir, que nese sentido era moi igualitario, non facían distingos, buscaban a aceptación e a comprensión por parte dos seus dirixentes de que non había que deixar torre ni fortaleza ante en razón da causa da Santa Irmandad pola paz, a xustiza e a seguridade no reino de Galicia.
Fora, xa dixen, derrocaron a Rochaforte, a Rochabranca en Padrón, as Torres do Oeste en Catoira, e unha lista máis importante: a Barreira en Estrada, Isoa de Bea, Rodeiro, Sallas, Lobeira, Mesía, Montes, Peñafiel, Outes, Palmeira, e sempre con extremo cuidado, igual que fixeron en Santiago, as torres feudais que podían ameazar aos veciños en Pontevedra, Noia, Muros, Caldas, Padrón e Melide, donde está documentado que derrocaron as torres e deixaron incólumes as murallas da cidade que servían para a defensa dos veciños. En general, a lista é máis longa, non deixaron fortaleza en pé en toda a terra de Santiago. Decía que a que opuso a maior resistencia foi Rochaforte. Tamén foi a primeira sobre a que foron. Era a segunda residencia do arcebispo de Santiago e di unha testimuña do preto Tavera Fonseca para que se vexa algo do clima antifortaleza que existía naquele momento. Non sabe provecho que viniese, vamos, da existencia da Rochaforte, non sabe provecho que viniese a esta santa iglesia salvo robarle a los vecinos de la tierra del dicho Siro, o Siro de Rocha, y de la dicha ciudad de Santiago, que son vasallos propios de la dicha santa iglesia. Realmente estaban indignados contra as fortalezas do reino e tamén do arzobispo. Outra testemunha di que vio acoger en ella, na Rochaforte, ladrones y malhechores que robaban y espeitaban las gentes. Reunieron as milicias de Santiago de Compostela e toda esa comarca que se constituiu oficialmente como Santa Hermandade da zona de Compostela no culto de Santa Susana. Tiñan que ser moitos máis porque reuniron para o asedio da Rochaforte 12.000 homes en armas. Por iso non lle chegaba a Quintana. Aí sempre hai que facer os números, a ver, pero se sirve un dato do século XV para estudarnos a ver cantos juntamos aí cada vez que vamos ali. Dice outra testimuña da Rochaforte: la trabucaron con trabucos. Trabucos son catapultas que botan balas de pedra que se descubriron na excavación de Rochaforte. E en casi todas as excavacións que fan de fortalezas derrocadas aparecen estas enormes, ás veces, balas de pedra, que para o cal se utilizaba un artiluxio de madeira que vese nas películas de tema medieval que están ben feitas e ben coñecido. La trabucaron e hasta que la tomaron, o sea, estuvieron ali hasta que la tomaron, e despois de tomada la desfacieron del todo, é dicir, sin deixar pedra sobre pedra. Daí a miña dúbida sobre a capela. Eso di un que se chamaba, unha testemunha, Pedro de Vigo, e era un ferreiro de Santiago de Compostela. Aparece como decisiva, creo que non solamente para a terra de Santiago, para toda Galicia a toma da Rochaforte. Foi a primeira co correxidor presente como legitimación de ese berro, que non aquí, pero noutros asaltos de fortaleza, de ese berro que repetían os irmandiños de Viva o Rei cando derrocaban as fortalezas. Aquí, ademais, estaba o correxidor do Rei presente. Decía que o alcalde era de Rochaforte, era Álvaro, chamábase Álvaro Sánchez de Ávila, un cabaleiro, tamén rexidor de Santiago. Un labrador di o seguinte: isto hai que entendelo dito originalmente, naturalmente en galego, porque ten moita retranca. Decía o exalcalde da Rochaforte, decía contra los que la derrocaban, entendo que yo decía mentras o estaban facendo, decía contra los que la derrocaban, que la derrocasen bien, pues que bien la había guardado. Aquí sale a honra cabaleiresca de que la defendera, pero despois non lle importou unirse aos irmandiños e foi un dos capitáns fidalgos notorios
da revolta irmandiña, unha vez liberado, digamos, pola forza, claro, do seu compromiso co arzobispo de Santiago na defensa da Rochaforte. Dirixentes irmandiños cos consteláns, algún deles, de todos, pero por lo menos algún merecentes de formar parte, decía Pancho Candela, do nomenclator compostelán. Eu teño 21 documentados. Ocupaban, non temos os cargos que ocupaban todos, pero sí moitos. Había 4 tipos de cargos na Santa Irmandade, os alcaldes, que era o principal, ollo, que non é como agora, porque unían unían 3 funcións, a función judicial, a función facendística e a función militar se era necesario. Por eso non nos extrañe ver rexidores de alcaldes irmandiños dirixindo exércitos, etc. Porque quen dirixía os alardes e as milicias urbanas eran os alcaldes. Podían ter un contramaestre, pero tiñan esa función tamén, e o cargo principal. Nos concellos, tamén nas irmandades. Había outro que os deputados, que eran cargos elegidos para asuntas xerais da Santa Irmandade. Os cadrilleiros, que eran unha especie de oficiais que servían aos alcaldes ou aos diputados, etc., para todo tipo de funcións tamén, de tipo facendístico, de tipo militar, en fin. E logo os capitáns, que eran os que dirixían os exércitos, claro, co privilexio do monopolio do oficio militar por parte da nobreza na época medieval. Ainda que na revolta irmandiña non sempre son cabaleiros. Veremos no caso de Santiago que os capitáns non eran cabaleiros e hai algún caso pola zona da Ulla de algún campexiño que o fan capitán da Santa Irmandade, en fin, transgredendo, digamos, o sistema estamental e dos 3 órdenes da época medieval. A veces estes 4 tipos de cargos son acumulativos nalgúna persoa e se distinguen do concello. Por lo menos se distinguen e son incompatibles entre ser alcalde de concello e alcalde da Santa Irmandad por razóns puramente funcionais. Pero sí hai rexidores, no caso de Santiago e noutros, que ocupan cargos na Santa Irmandade e Sando Concello, pois claro, para a xestión dos alcaldes. Digo dos porque, a diferencia do que acontece hoxe en día, normalmente se elixía un mínimo de 2 e ás veces máis, e aquí veremos como na lista aparecen máis alcaldes. O máis importante de todos eles é Xoán Domínguez de Liñares, un rexedor do concello, un cambiador, foi todo, foi alcalde, deputado, capitán, incluso o poñen de cadrilleiro, non sei como, tiña tempo para tanto, pero ante todo foi un alcalde que exerceu de capitán na fase dos asaltos das fortalezas. Probablemente é o mismo Juan Linares que no século XV deu inicio á tradición da procesión das mortallas na Póvoa de Án, ou se chamada Póvoa do Caramiñal, onde ele estivera co exército irmandiño para derrocar a fortaleza de Xunqueiras, de uso particular por Esteban de Xunqueiras. Probablemente porque teño que rematar a investigación. O protagonismo principal nos cargos da Santa Irmandade de Santiago, que tiña unha proyección moi importante no resto de Galicia a través da terra de Santiago e da burguesía comercial, sobre todo do gremio dos cambiadores os máis poderosos na oligarquía urbana. Tamén hai entre os cargos irmandiños oficiais, artesáns e al letrado dun fidalgo. Quero ler a lista rapidamente para que non se perda a memoria, máis porque isto se grava en audio e en vídeo, pois así facemos propaganda de estes egrexos composteláns dos que podemos presumir, verdad? 5 séculos despois. Por orden alfabético: Ares Afonso, prateiro, persona principal. Eso é porque non din o cargo, pero din que é unha persona principal, a veces empregan outra expresión. Joan Ares Chantreiro, alcalde. Pedro de Aurousa o Vello, cambiador, capitán, importante.
Eso digo eu, por outros datos. Carballido, capitán, importante. Sácome de Conso, persona principal, prateiro. Pedro Dieguez, notario de Compostela na Xunta da Santa Irmandad, na Xunta Xeral da Santa Irmandad de Lugo. Pedro Domínguez, alcalde, outro fin, cadrilleiro. Xoán Domínguez de Liñares, xa falei, rexidor, cambiador, alcalde, deputado, capitán, o de maior proyección dentro e fora de Santiago de Compostela. Fernando de Ferreiros, persona principal. Álvaro García Chantreiro, rexedor, cambiador, deputado, importante. Gómez das Marillas, persona principal. Xoán de Meo, mercador, alcalde. Xoán de Moure, según outras fontes. Xoán de Moureal, o vello, alcalde. Xoán de Pans, sastre, cadrillero, deputado. Lopo Pérez da Caña, cargo, non sabemos máis. Fernán Rodeiro, boticario, persona principal. Fernán de Romai, andaba na Santa Irmandad. Era importante, sin dúbida. Álvaro Sánchez de Ávila, xa o dixen, capitán, exalcalde de Rochaforte. Martín Troco, bachiller, alcalde, diputado. Xoán da Veiga, cambiador, alcalde. Xoán Martínez Vinagre, rexidor, cambiador, mercador, alcalde, cadrilleiro, diputado. Sin dúbida, o segundo máis importante e compañeiro de todas estas batallas de Domínguez Liñares, cambiador, como vedes, boa parte deles. Bueno, protagonismo da Igrexa na revolta de Compostela. Vamos a falar do cabido e do baixo clero. O cabido é pro-irmandiño como no resto das catedrais. En Tui sabemos que xuran os estatutos da Irmandade en sesión solemne. En Ourense sabemos que polo menos un deles participa no derrocamento do Castelo Ramiro. É di que obrigado, pero bueno, cuídase e vai ao notario, di que vai, pero que o obrigan. Bueno, é unha maneira de disimular, pero foi, participou. En Lugo, un deles o fan diputado por Lugo para unha das xuntas xerais da Santa Irmandad. En Santiago de Boix o Concello tiña unha longa tradición de loita antiarcebispal, momentos que se levaban ben, momentos en que se levaban mal. E, desde 1466, polo que dixen antes da Irmandad previa que existía aquí, a máxima autoridade da Igrexa de Santiago, e non solamente na cidade de Santiago, non solamente na catedral e na cidade de Santiago, senón en toda a terra de Santiago, para cuestións que teñan que ver coa administración eclesiástica, non é o arcebispo, é o cabido da catedral, non? E eles colaboran moi activamente coa Santa Irmandad, está moi ben documentada as axudas económicas dos anos para a Arca da Santa Irmandad dos anos 1467 e 1468, no 69 non, porque non lle deron tempo, que na primavera viñeron os señores armados a recuperarse del poder. E sabemos que un coengo, Vasco Martínez, tiña personalmente os capítulos da Santa Irmandad porque o cabido, nunha acta do cabido, se lle pide que o deposite no cabido para telo ali, non? O cual nos fai pensar que era o enlace do cabido coas estructuras dirixentes da Santa Irmandad. O Concello, despois de toda o vendaval do derrocamento das fortalezas que tuvo que ser, como en toda Galicia, pois entre abril, maio, xullo de 1467. Despois de iso procura que se restablezca certa orde na cidade. Por exemplo, tenta convencer a Santa Irmandad da cidade para que lle axude, porque eles non son capaces, a cobrar débedas dos veciños, diríamos hoxe, débeda privada, e que intentan animalos de que parte das débedas que se cobren deses veciños, pois quedarían para a Arca da Santa Irmandad. Non sei que efecto tivo isto, porque a verdad é que durante os 2 anos irmandiños pois non pagaban as rendas, e estaban insurxentes totales e tiñan toda a forza, non?
Entón, nese sentido, incluso os dirixentes tiñan que mirar ben cada paso que daba porque había continuas asambleas, non? Entón, nese sentido, pues, tiñan problemas para que algunhas cousas funcionaran. Por exemplo, o tema este das débedas dos veciños se entende que son as débedas co Covido. Non sei que éxito obtivo esta iniciativa. Logo tamén organizan de novo a cárcere dos clérigos, porque teñan clérigos e eran celosos clérigos que delinquían de alguna maneira e eran celosos da autonomía judicial da propia Igrexa de Santiago para aplicarles penas, e a Torre da Trinidade fora derrocada, non había a cadea dos clérigos. Entón, utilizan unha das torres das catedrales. Dicen que está ao lado da Torre dos Sinos. Non me deu tempo de ver ben cal podía. Se utiliza unha das torres para improvisar un cárcere dos clérigos. Do baixo clero, coidamos que o papel é máis militante na revolta de Mandiña que no caso dos coengos, e o paradigma é Rui Vázquez. Rui Vázquez tiña aproximadamente uns 32, 33 anos cando a insurrección irmandiña, era pobre, formado na catedral, foi mozo de coro e estaba vinculado a dúas cofradías gremiais importantes, a de clérigos de coro por o seu papel na catedral e pola súa familia estaba moi vinculada hasta a súa morte polo seu irmán e polo seu pai e polos seus amigos a cofradía dos alfaiates, dos sastres, que tiñan a devoción e tiñan o cementerio na Quintana e tiñan a devoción pola Virxen Preñada. E ele incluso no testamento, os testimuñas son sastres, etc. Estaba moi vinculado, por lo tanto, por un lado ao baixo clero da catedral e por outro lado aos gremios artesáns. No momento da revolta, ele era criado do coengo Fernando Leira, que era o decano máis vello do Cabido, moi respetado dentro da catedral e fora, que lle encarga que faga unha crónica de Santa María de Iria manuscrita aproveitando diversas fontes preexistentes. E ele interpola nesa crónica de Santa María de Iria en 1468 un texto propio onde reivindica e explica de xeito milenarista a insurrección da Santa Irmandade do Reino de Galicia, que leo porque é breve, é moi sustancioso e se entende moi ben. Está en galego o texto. En este encomendio levantouse toda a terra con a Santa Irmandade, falan no momento, López Ferreiro conta que tanto o refectorio como o claustro da catedral era naquel tempo unha asamblea permanente non solamente dos clérigos, sino da xente da cidade que iba por ali, que é no ambiente de onde surde este texto. En este encomedio levantouse toda a terra con a Santa Irmandade, en tanto que nunca deixaron fortaleza en todo o reino de Galiza. E isto foi pola mala vivenda, quer decir o mal vivir, dos cabaleiros que non facían senón furtar e roubar. E por isto quiso nuestro Señor tornar polo seu povo, que era este reino de Galiza, todo destruído pola mala vivenda dos cabaleiros. En tanto que 3 deles, os cabaleiros, morreron no segundo ano que tiveron a iglesia de Santiago cercada. Eso foi en 1466. Está dicindo como os que foron contra a igrexa e contra a Santa Irmandad, Deus os castigou coa morte. En tanto que 3 deles morreron no segundo ano que tiveron a igrexa de Santiago cercada, e non ficou deles fillos nin fillas, o sea que era o peor para unha casa nobre, porque morrían os cabezas da linaxe e non tiñan descendencia. Cual foi? Se refira a estos 3 que morreron: Bernal e Ans de Moscoso, que morreron no cerco da catedral por unha frecha que a xente de Fonseca lle lanzou; o seu irmão Álvaro Pérez de Montaos e
Lopo Pérez de Mendoza. E os outros que ficaron, dicir, os que a mão divina, neste caso, non tuvo nada que ver, a Santa Hermandad non castigou coa morte polos seus pecados, e os outros que ficaron vivos, ficaron tais como o primeiro día que nasceron sen terras e sen vasalos. É a proclama máis radical, máis antiseñorial dun documento propio coetáneo cos irmandiños, que non só quedaron os señores sin fortaleza, sabémoslo ben, porque hai probas de sobra, pero que, ademais, el que di que quedaron sin terras e sin vasalos. A Irmandade ocupou toda a xurisdicción e os vasalos se volveron todos contra os seus señores. Bueno, todo chega ao seu fin. En 1469 termina a revolta da Santa Irmandad e aínda nese intre a cidade de Santiago é capaz de converter en parte unha derrota nunha victoria. E iso influye en toda Galicia e anima, porque non lles queda máis remedio, a buscar por parte dos señores un fin pactado da revolta antiseñorial que, como xa se dixo, e a máis é certo, é unha das máis importantes da baixa Edade Media europea. Bueno, logo de 2 anos de poder irmandiño, por medio da Xunta Xeral do Reino de Galicia, obviamente o antecedente máis antigo da actual Xunta de Autogoberno, pois sucede o retorno dos falcóns, porque sabedes que os irmandiños decían que os gorriones corren tras os falcóns. Ben, agora veñen os falcóns e se forman 3 exércitos señoriais de contrarrevolta que de unhas características paralelas dende o punto de vista xeográfico aos 3 que, decía eu, se formaron no inicio da revolta en 1467. Polo norte, o conde de Lemos, que volve a Galicia de Ponferrada con un poderoso exército. Polo sur, Pedro Madruga, que volve a Tui, a Galicia, con un exército desde Portugal, e no centro Fonseca, que reúne desde Salamanca un exército aliándose cos Pimentel e os Zúñiga, que querían controlar a zona de Ourense. Fonseca precisa empeñar o seu patrimonio familiar para formar este exército central da contrarrevolta e nun lugar que eu hasta ahora non din con el con seguridade, que se chama Valmalise, que non aparece na toponomía actual, cerca de Santiago, din as fontes, ten lugar unha batalla entre a xente do exército do sur e do centro, é dicir, a xente de Pedro Madruga e de Fonseca, contra un exército irmandiño dirixido por Pedro Osorio, que non tivo tempo de constituirse, porque actuaron gracias á pericia, según Vasco da Ponte, de Pedro Madruga moi rapidamente e non deixaron que se xuntaran todas as forzas que viñan de toda Galicia para facerlle frente a Fonseca e a Madruga. Por lo tanto, foi unha batalla, como casi todas as batallas campais, gañadas polos señores. Cada un deles, unha vez derrotados os irmandiños en Valmalise, o que fan é difundirse por toda Galicia para tratar de recuperar as súas jurisdiccións. Fonseca se queda asediando Santiago de Compostela. Según López Ferreiro, se aposenta nese momento en San Francisco, extramuros, naturalmente, e Santiago resiste o cerco das tropas de Fonseca durante varios meses. Uns din unhas semanas e outros máis. Calculo que aos finales de 1469 el xa é consciente de que non pode tomar a cidade. É moi difícil tomar unha cidade amurallada, homosexénea, en canto a causa esta de defender a cidade frente ao seu señor feudal. Testemunhas din que tivo centos de baixas, pero son como as cifras que se dan agora, pois igual que se daban antes. Dicen que tuvo 400 baixas no cerco, as tropas de Fonseca, e que os defensores solamente 40. A mellor esas eran os defensores, pero de todas as maneiras nos creemos de verdad que foi moi
doloso, muy duro para as tropas que cercaban Santiago, ese asedio, e sobre todo para Fonseca, porque estuvo a punto de morrer por unha frecha que lle clavaron desde as murallas nunha perna. Estando nesa situación, desesperanzado de poder reconquistar por la forza a Santiago de Compostela e a punto de morrer, sabedes que daquelas heridas se moría con moita facilidade, se infectaban, obviamente. Pois el tuvo que sufrir como os cabaleiros que lle axudaron a gañar a batalla de Valmalise, mentras el asediaba Santiago, se dedicaron a ocupar todos os señoríos da terra de Santiago, salvo as cidades que non se deixaban. Fonseca reacciona, invierte as súas alianzas e pacta con Santiago. Hasta tal punto cambia, menos dun ano despois da victoria señorial en Valmalise, cambian as cousas, que en 1470 se forma unha confederación nobiliaria contra Fonseca e as irmandades que sobrevivían. Nesa confederación mobiliaria pues estaban, claro, o conde de Lemos polo norte, Pedro Madruga polo sur e os cabaleiros da terra de Santiago, Moscoso, pero tamén Soeiro Gómez, pero tamén Andrade, Zúñiga, etc. Todos contra Fonseca. E fixadevos de que acusan o arcebispo doloridamente. Din del que ha comenzado novamente a levantar los pueblos en hermandad para nos destruir e ocupar, falaban dos cabaleiros, para los destruir e ocupar sus casas e faciendas. Era mentira, era ao revés. Eran os cabaleiros os que ocuparan todo o arcebispado de Santiago, aproveitando que estaba nesa situación de asedio, asediando Santiago e ferido o arcebispo de Santiago. Considerano, en realidad, un traidor a súa clase. Bueno, o acto formal dese pacto de reconciliación entre a cidade de Santiago de Compostela e o arcebispo Fonseca ten lugar no momento en que Fonseca xura os usos e costumes da cidade de Compostela e entra, por lo tanto, pacificamente nela. Aí hai moito pacto detrás, e moitos acordos detrás, porque era moi proliso nesas cousas, os concellos e todos, pero que non chegou hasta nós. Sabemos, en todo caso, que antes do asedio a Santiago intentara Fonseca tomar Pontevedra. Falou co Concello e o Concello lle dixo: vaya usted a falar cos de Compostela e se eles lle aceptan de novo como señor, nos farémolo tamén. Ben sabían que os composteláns eran, digamos, a forza antiseñorial máis poderosa que había nese momento na terra de Santiago e, bueno, no resto de Galicia competía con outras poblacións, pero bueno, non quedaban por detrás. Excepto dese cambio de alianzas que é válido para Fonseca, pero é válido tamén para os irmandiños, que estaban nunha situación precaria, porque perderan as batallas campales e estaban tratando de defender as cidades, para eso preservaran as murallas e pactando nas mellores condicións o retorno ao redil señorial. Claro, estábamos en 1467, non en 1789. Ainda nos inventara eso da revolución burguesa, de alguna maneira unha revolución antiseñorial como a irmandiña, pois tiña un horizonte histórico relativamente limitado en 1467. O primeiro efecto e o máis espectacular do pacto entre o arcebispo Fonseca e seus antigos vasalos rebelados é a non reedificación das fortalezas da terra de Santiago hasta día de hoxe. Fixeron algunhas excepcións moi pactadas, como por exemplo a reconstrucción dos pazos arzobispais da cidade, e pode cada unha das torres que se botaron abaixo. Tería que verificalo. E logo a construcción no pico sacro dunha fortaleza para facerlle frente á fortaleza de Cira
do conde de Altamira, moi pactada, e iso de que pactaban todo e facían excepcións con algunha fortaleza para a mellor defensa da terra de Santiago, pois non por decisión do arzobispo, senón porque había que tiña que ser aceptada como unha excepción. A inmensa maioría, como sabedes, hasta o día de hoxe están polo chão. Outro efecto da inversión de alianzas que se produce a finais de 1469, principio de 1470, é que o que queda da Santa Hermandad axuda a Fonseca contra os cabaleiros para recuperar a terra de Santiago. E na batalla de Altamira, moi importante contra os moscosos, de 1471, está presente xunto con Fonseca Alonso de Lanzós, o único que permanece hasta o final fiel á causa irmandiña, porque, lamentablemente hai que decirlo, na Confederación Nobiliaria de 1470 aparecen tamén Pedro Osorio e Diego de Lemos junto cos seus enemigos de toda a vida, como era o Conde de Lemos, Pedro Madruga e demais, estas cousas que pasaron en todas as épocas, non? Pero eso non le quita mérito nin a Pedro Osorio nin a Diego de Lemos, pois a batalla que deron casi hasta que estaba todo prácticamente perdido. Non así Alonso de Lanzós, que se mantivo máis alá da batalla de Valmalixe, aproveitando as novas posibilidades que ofrecía ao cambio de postura do arzobispo Fonseca, que hai que decir que cerra o círculo do apoio da Igrexa Galega a Santa Hermandad, porque a única excepción era o arzobispo de Santiago. O arzobispo de Santiago era un señor eclesiástico que non tiña comparanza, porque ponía armadura, participaba en batalla, en fin, e era, como xa sabemos, un maior señor feudal da Galicia baixo medieval. Fonseca tamén axuda os restos da Santa Hermandad, sabémolo, nesa nova situación posterior á batalla de Valmalixe. Por exemplo, chegou tarde, pero intentou ir en axuda dos resistentes contra Pedro Madruga, resistentes irmandiños contra Pedro Madruga na fortaleza da Lanzada, pero chegou tarde. Cando chegou, xa Pedro Madruga xa asesinara a todos os defensores. E en cuarto lugar, o pacto contribúe á non represión da revolta. É algo que se dá en toda Galicia, pero isto é especialmente efectivo na terra de Santiago. Os dirixentes irmandiños morren de vellos. Particularmente os dous máis importantes, Liñares e Vinagre, 30 anos despois siguen sendo rexedores do Concello e siguen en liortas co arzobispo Fonseca. Debían ser moi novos na época irmandiña, tamén probablemente tren como Rivázquez, de 30 e pouco anos, e gañan en 1494 un preito contra Fonseca en nome da cidade polo tema da elección de alcaldes, que era pactada entre o arzobispo e o Concello. Toda Galicia pasou así, non houve represión. Na zona no Conde de Lemos, que era o maior señor feudal laico de Galicia, sabedes, porque está moi repetido, se dixo moitas veces, que Pardo de Cela en 1469 lle dixo ao Conde de Lemos: señor Conde, lle pediu ao señor Conde de Lemos que enchiese os carballos cos seus vasalos, e el lle dixo inteligentemente que el non había de vivir dos carballos. Por lo tanto, naturalmente, non houve represión, tampouco podía, porque a forza da Santa Hermandad foi irresistible, e porque, claro, sería a destrucción da súa forza productiva principal. Ben, termino. A non reedificación das fortalezas a finais do século XV produce outro efecto a medio plazo que ten que ver coa memoria histórica de tipo memorial, e é que xenera o pleito Tavera Fonseca 60 anos despois. Estando das testemunhas do pleito Tavera Fonseca, a maior parte foran testemunhas directas, algúns protagonistas, porque eran de 20 anos ou así, ou de 15, ou eran adolescentes, ou de 20 anos no momento da revolta, e logo moitos deles testemunhas populares, porque eran nenos e gravaron na retina, na memoria visual, a caída das fortalezas,
as comitivas militares, todo. Entón, o pleito de Fonseca consiste en que o arzobispo entrante Tavera acusa ao arzobispo Saínte en 1526. O arzobispo Saínte era Fonseca fillo, era o fillo do arzobispo Fonseca que se enfrentou aos irmandiños. Sabedes que pai e fillo se sucederon na mitra Compostela. Sabemos todos isto, non? Decía Tarsicio Azcona nunha biografía sobre Isabel a Católica que contemporáneo coa época de Fonseca, tanto o arzobispo de Santiago de Compostela, o arzobispo de Sevilla como o arzobispo de Toledo estaban casados, ya tenían familia, como o arzobispo Fonseca que se enfrentou aos irmandiños, o seu fillo, que foi o Fonseca do Pazo Fonseca, o fundador da Universidade de Santiago de Compostela. Ben, entón, este segundo, humanista, mecenas da arte, en fin, pois o arzobispo Saínte é acusado por arzobispo Tavera, un Juan Tavera, cortesán, absentista, non pisou Galicia nunca, pero que cando Fonseca fillo pasa do arzobispado de Santiago ao arzobispado de Toledo, lle toca o arzobispado de Santiago. Entón chega aquí e trata de sacar un diñeiro de Fonseca. Seguramente non se levaban ben na corte, porque Fonseca fillo tamén frecuentaba a corte de Carlos V. Entón o acusa de negligencia por non ter obrigado o pai e o fillo aos vasalos a reedificar as fortalezas, como fixeran algúns cabaleiros noutros lugares de Galicia. Testimuñan 204 personas neste pleito arbitral, na súa maior parte se amosan favorables a Santa Irmandade de 1467 e aos arcebispos Fonseca de boa memoria. Como de boa memoria tamén é para moitos de vos que tuvechedes o gusto de coñecelo, e para mí, moi particularmente, porque fui un seu alumno, don Ángel Rodríguez González, cronista que foi desta cidade, que editou completo o Pleito de Agra Fonseca en 1984, que nos permitiu reproducir a historia dos irmandiños de Compostela e de Galicia con maior rigor e respecto aos protagonistas. Máis nada, viva Compostela e a Santa Irmandade.